Co plan presentado hoxe, a Deputación de Pontevedra manexará un orzamento récord de 215 millóns de euros. E todo grazas á incorporación adicional de máis de 47 millóns que buscan dinamizar a economía da provincia e paliar os efectos que deixa a COVID. Tomamos decisións valentes e apostamos polas políticas anticíclicas e expansivas de gasto. E ademais as alineamos con a Axenda 2030, pero tamén con os fondos europeos de Next Generation. O novo plan denominado REACPON ten unha liña específica para investimentos da Deputación. Para ela destínanse 27,2 millóns de euros procedentes de remanentes que servirán para transformar servizos e dotacións da propia Administración provincial. Entre eles, o Museo de Pontevedra con un investimento de máis de 4 millóns. Tamén contempla unha partida de 3 millóns para o traslado do Parque de Maquinaria a Barro e a recuperación ambiental da Xunqueira de Alba. Hai que facelo. Hai que facer un novo edificio e hai que restaurar eso. Hai que facelo, non queremos dar exemplo de administracións, porque se irías en presos privados que o dominio de costas hai que liberalo, recuperalo, e resulta que, como administración, que a maioría non está facendo casi nada, pois creo que hai que dar exemplo. A outra pata do plan é o REACPON Concellos dotado con 20 millóns. Permitirá rehabilitar e poñer a punto instalacións municipais ou a reurbanización de espazos públicos. Para este caso, o organismo provincial decidiu endebedarse. Este é o momento de ser valentes, repito, de poñer recursos a disposición desta provincia, da transformación e do seu desenvolvemento. Polo tanto, nós que temos débeda cero, cando chegamos aquí tiñamos cerca de 50 millóns de euros de deuda, agora mesmo estamos en débeda cero, é absolutamente asumible este endebedamento, pero sobre todo unha briga cas veciñas e cos veciños da provincia de Pontevedra. As bases para este novo plan e a operación de endebedamento van ir xa ao vindeiro pleno provincial para que o seu impacto na economía sexa o antes posible.